Primeiro de nada, moitas grazas, Ana, por convidarme. Para min é unha obra de arte que pode estar destinado tanto a un público infantil como adulto, non ten edade. Teño o que para min é unha obra de arte, un exemplo de algo ilustrado que rompe cos moldes, ou outro dos meus favoritos, non? Que iso son inspiración. Temos a Sautam, non? Co este maravilloso exemplar de Migrantes. A ver, eu distingo dous tipos de traballos, non? No algo ilustrado. Por un lado está cando me encarga a editorial e me dá un texto que, bueno, pois teño que interpretar, vale? E cando traballo nun proxecto conxunto, non? Que iso tamén, e despois levaste a editorial, que iso tamén é outra forma de traballar. Neste caso implica máis riesgo, porque pode ser que non encaixe en ninguna línea editorial e o acabes, pois, o acabe quedando nun caixón, que a veces pasa, ou teñas que buscar outras formas de publicar. Entón, cando se trata de un proxecto é moito máis, é moi emocionante, non? Porque estás contando cousas que ti queres. Non, son túas, ten moito máis teu, ten corazón, non? De feito, unha folla vermella, Miguel Maiseu, foi un proxecto que xurdiu falando, non, no instituto, sobre a creatividade. E daí saiu a historia. Sobre a nosa visión, tanto a del como a miña, sobre o que é a creatividade. E acabou transformándose nun poema visual e de texto, no que a imaxe e o texto se complementan. Bueno, pois aquí temos un dos primeiros álbumes ilustrados que fixen, o Cullarapo Croque. A verdad que foi unha aventura, porque nese momento eu non imaginaba que iba a acabar facendo ilustración aquí me iba a gustar tanto. As ilustracións que vedes aquí, que teñen tantísimo cor, pois en realidad están feitas en blanco e negro. Non teñen nada que ver. As ilustracións están coloreadas digitalmente. Referencia, non, Iria? Pois eu dixenlle que sí. Falando de Iria, pois este é un tipo de ilustración diferente, non? Temos a portada en color e o interior é duotono, non? Neste caso, as ilustracións ten que ter negro e un color pantón, que é o que vedes aquí. A ilustración neste caso era digital. Ao coñecer tamén a autora, pois un pouquiño sabes o que quere, como son os persoaxes, coñeces un pouquiño da historia porque estás lendo, senón que xa está contando ela. Eso para min é importante, bonito, non? Porque fai co viva moito mellor. Están traballadas con iPad Pro e cunha aplicación que se chama Procreate, que é moi utilizada hoxe en día. De feito, pois eso que comentaba, que o feito de que estén feitas digitalmente ou estén feitas a man, pois non hai moita diferencia. A diferencia é que se decido que este personaxe de aquí non este, pois o telo nunha capa e o retiro e podería cambiar a ilustración, incluso mover os personaxes de sitio se o precisa a composición. Bueno, pois esta Casa do Paralelo maravillosa, que a verdad que recomendo moitísimo. Estaba eu ilustrando Mel, unha mosca agradecida, e no medio de ese álbum ilustrado xurdiu este, que non falo moito del porque, bueno, dame así un pouquiño de reparo, porque non foi un accidente, un álbum ilustrado que xurdiu da creatividade, do proceso creativo. Entón, este coello que hai aquí era unha pedra que de repente a miña parella dixo: "Mira, un coello." Eu collín a pedra e dinlle forma de coello. E a partir de aí empecé a colorear, pois eso, as cunchas, as navallas, as pedras que me iba topando. De feito, esta pedra de aquí é un paisaxe que se está vendo detrás, non? Porque este mar que hai aquí é o mar de Conil, curiosamente, dunha cala, contentos, inda que é un duende saltarín que, bueno, teñen certa melancolía, un poquinho por eso. Entón, ese, hai algúns ilustrados, o momento que che toca vivir, pois, unha carga emocional.
Gústame especialmente porque, bueno, pois aprendín, descubrín un persoaxe que non coñecía, que María Viñas, acabei enamorada dela e aprendín moitísimo. Foi unha aventura a medias con Isabel, con Silvia, a historiadora, que nos iba acompañando en todo o camiño, ou con Edurne, 4 mulleres nun proxecto, entón non podía pedir máis. Esta é tamén da colección Belagua, é un homenaxe ás mulleres do mar e aos traballos do mar. Entón temos, bueno, pois ilustracións tamén son dixitais. E despois temos este, ao que lle teño moito cariño, pois está feito con acrílico, lápices de cores. Esta é. Despois hai contos necesarios. Este, por exemplo, está feito con Miguel, e que xurdiu dun enfado. Non con Miguel, por suposto, pero sí co autobús este de Artoir. Vale. Este é un libro que, bueno, con naturalidade, a levar un mensaxe de respeto á diversidade. O profesores e profesoras, traballar a diversidade nas aulas é importantísimo. Evitaríamos moitos problemas de bullying, vale? Sería todo moito máis fácil, moito máis sinxelo. Recordo un documental que fixemos fai 2 anos nas Barxas, a rapaces e rapazas trans, que decía un deles: máis educación, por favor, máis educación, e todo sería moito máis sinxelo. É así. Fallo que, bueno, Magín acordouse de min para ilustrar a nena e o grilo. Que técnicas? Bueno, pois, de todo. O que máis me gusta desto é experimentar. Quero decir, non hai nada escrito. Está sempre aprendendo cousas novas. E eso é o máis bonito da ilustración, non? Que permite moito, se tes tempo tamén, non? Se hai un encargo, ten moita prisa e hai plazos, pois non podes andar experimentando. Pero nos proxectos máis persoais, ou que fago con outro autor e teño un tempo máis ilimitado, sí que me gusta moito esa faceta de probar cousas novas, incluso estilos diferentes, probar, experimentar, cambiar de rexistro, eso que máis, arriesgar, que non sexa sempre o que xa sabes facer. Eso é máis bonito, prepara todo nesta vida. Bueno, pois a verdad que cando me chamou María, eu estaba no Noyer María Soliño, na sala de profesores, alucinei moitísimo, porque non imaginaba, non? Sabía que o ano anterior pois foi o gran Luis Davila, non? Que, bueno, enorme. Que gran responsabilidade, non? Que fago agora? Uf! Dixen que sí, emocionadísima, pero moi agradecida, porque pensarán en min. Pero despois, de repente, veo un sofocón de decir, bueno, ahora mismo, que podo facer? Unha careta? Non, as máscaras, non, xa está. Penso que estuve falando con Diego Seixo así como unha hora ou máis, dándolle a brasa de que fago, Dios mío, non sei que facer. 3 días dándolle voltas. Lembrei a despedida de Celso, que, bueno, impactoume moitísimo, voume co imenso prazer do traballo, o teatro como un océano, non? Penso que non se pode definir mellor o que o teatro. Como son ilustradora, interpretei esa frase. Así que o cartel é a súa frase, pero non a imaxe. É o que intentei reflexar con todo o cariño do mundo, admiración. Hai espazo na ilustración? Claro, eu son ilustradora, non son diseñadora. Eu concibo un cartel como unha ilustración. Encima, eu son bastante rococó porque meto moitos elementos, non? Esos peixiños de mou xogando con el na barquiña, esa silla baleira no, esperando no teatro, a que chegue, entón. Non sei se hai espazo, pero para a ilustración no cartel, pero eu o que fago, entón. Espero que sí. Unha canteira aquí en Galicia, brutal. De feito, cando chega o día
o libro xigante de Víctor Rivas, que organiza todos os anos. Este ano non puden ir porque estaba maliña, de verdad que o sentí muitísimo. Para min é unha gozada, porque é un momento de aprendizaxe, tan maravilloso o ambiente, ilustradores e ilustradoras tan xenerosas, tan cheas de talento, que estás aprendendo. Eu estou ali, estou dibuixando, pero estou mirando, que estou aprendendo continuamente. Que podo decir? Que temos moito talento aquí en Galicia e que non fai falta irse fora, non? Para topar grandes ilustradores e ilustradoras. Temos unha ridiculez de presencia na educación. A arte está desaparecendo, está se extinguindo. Ninguén fai nada para remedialo. Unha materia que debería de ser troncal, e digo así, troncal, é necesaria. Estamos nun mundo, estou cansísima de xustificar a súa presencia. Cada vez que me dan a oportunidade de falar sobre arte e educación, pois sempre digo o mesmo, en todas partes, sempre reclamo o mesmo, reclamo máis arte na educación, por favor, porque perdemos todos e todas. Se queremos que se respete o patrimonio, que se valore, ten que conocerse, ten que haber unha presencia.